Hoxe imos comezar con unha autora que está moi da actualidade porque a quen se dedican as letras galegas este ano, Xelarias, e con un libro que se titula Non te amola, que acaba de publicar Galaxia, un libro que estaba inédito e que a súa primeira achega a narrativa. É unha especie de, de biografía eh, emocional dos seus anos novos. Está, digamos, que fragmentado como se si foran contiños cortos, pero nos que nos conta algo do, do, que, do que fai, do que era a súa vida, non? Nese momento. E comeza, o primeiro que se titula Agora na primavera xe, fixen nove anos, e, comeza dicindo que vai escribir un libro, que o mellor é inútil, pero que vai escribilo, non? E según vai pasando todo o libro, pois o último é pensei que escribir un libro podía ser unha causa ben inútil, e ao final vai resultar que non, non lle pareceu tan inútil. Así que, bueno, un, xunto coas ilustracións de Luz Veloso, temos unha primeira chega a esa narrativa de Xelarias.